You know the movie Apocalypse Now? Bullet. No, it's an American movie about the war. Apocalypse is Now. Now. Do you know? Yeah. You don't know. Imagino que todas las cosas que tenían que ver con los americanos no querrán saber. Normal. O cruceiro desenvólvese ao longo do río, con paradas en lugares de interese. Na primeira parada, Diego coñece un pouco máis sobre o aproveitamento dos grans de arroz para a elaboración de diferentes produtos artesanais. Xa chegamos á primeira vila. Bueno, vamos a probar aquí o viño de Serpe, que din que é moi bon. Ela di que é moi bon para o home, dá forza ao home, xa sabes. Is this? Yes, a little, just a little. Okay. Yeah. Okay, in ya. Mop, Hi. hi, Back. back, Yo. yo! Oh. É como aguardente. Como aguardente galega. You want to try some? I want 1 liter. One. Yo digo que me dé 1 litro, que vou por mí. How do you feel? I feel strong now. I feel ready. Very good. Estos son palomitas. Estamos haciendo palomitas con arroz este. Esto es arroz. Mira. Y ahí, Okay, and now I will for you. qué bueno. Palomitas. Bueno, vamos a hacer palomitas. Yes. Esto que ves aquí es arroz. A ver si me sale bien. Vamos, vamos. Ahí, ahí, ahí. Ahí, las palomitas. Ahí, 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 ahí. Aquí, haciendo palomitas. Ya, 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 ya. Quickly. Ok. Oye, me salieron bien, ¿eh? Vamos a probar. Hola. Can I cut? Yeah. You want Yeah. As you can tell, I'm surgeon. I'm surgeon. Sai que dicen que era cirurgián que quería cortar él, pero dicen que no. No cut. Pues aquí estamos vendo como fan as filloas vietnamitas. Son distintas, son máis rígidas, non son como tortitas. Vamos a probar unha, non? Let me try. Oh, con coconut. Tienen coco. Very good. Esto sí que se parece máis a unha filloa. I'm from Galicia, Spain, northwest. Yes. Temos unhas cousas que se comen que se chaman filloas. Deliciosas. Yes. Se parecen máis a isto, así blandiñas. And you can see this. Lle fan un galego. Do you understand me? They take out it. Oh, yeah. Oh. Esto sí que xa máis unha filloa, eh? Ahora me siento como en Galicia. Skin of tofu. Ah, In China we esto é have apel do tofu. Tofu, Skin of tofu. apel do tofu. Que se come así, como unha filloa vietnamita. A seguinte parada é en Coco Home, unha fermosa casa tradicional situada nunha das illas do delta do Mekong. Toda unha homenaxe aos múltiples usos do coco e da súa madeira. Este espazo ofrécelles aos visitantes unha experiencia auténtica da vida rural vietnamita. Pois estou abraiado, porque estamos nunha casa tradicional desta zona e como podes ver, todo o que vedes aquí é feito de coco. Todo, a mesa,
o chan, o teito, a lámpara, os mobles, todo, os cuadros. Esto que ves aquí ten 100 anos. This is made by coconut also? Yes. Tamén feito de coco esta viga, 80 o 100, 100 years. Yes, 80 to 100. Impresionante, impressive. Yeah. ¿Cómo puede ser? Todo feito de coco. Beautiful, eh? Yes, beautiful one. I like. No seguinte traslado, o cansanzo apodérase do cirurxián, que non pode resistirse a botar un sono durante a travesía. Botei unha cesta aquí de maravilla. Estou de maravilla aquí, no río Mekong. Aquí disfrutando da viaxe, de villa en villa, comendo ben, facendo palomitas, facendo filloas, como na casa, como en Galicia.